Cando conte a de 3, eu tirarei para lá e vostede tirará para lá. Cando conta de 3. Pero o máis importante do son é que coa outra man suxeite aquí. Non, aquí, onde está? Aí, efectivamente, para que non saia nada que non teña que sair. É o máis importante, pasa que pasa, vostede recorde, suxeitar aí, Miguel. Entón, recordade, idesme a axudar. Contar 3 conmigo, ¿vale? A de 1,